Son Taboada, así me conoce a xente aquí, son candidato á alcaldía do Ayuntamento de Moraña polo Partido Socialista. Estamos diante dun polígono, foi o primeiro que se fixo. Algúns din que é un mini polígono, pero esta fábrica que estamos diante dela emplea máis de 200 persoas, eminentemente mulleres. Foi a preocupación que tuvo sempre o Partido Socialista mirar polo emprego. Cando este polígono se nos quedou pequeno, fixemos outro, que tamén xa está totalmente vendido, e agora vamos loitar por un terceiro, porque un político valora o que se fixo, pero tamén se ten moi en conta o que vai a facer. Non é nada contaminante, como se pode observar, isto está totalmente limpio, non solta ningún tipo de fumes, nin residuos, realmente é unha fábrica exemplar neste sentido. E emplean sobre todo mulleres. Aquí hai máis de 160 mulleres que traballan aquí. Pois en Moraña temos entre os dous polígonos en torno ás 400 persoas ou un pouquinho máis. E co tempo que está, que a crise reconoce a todo o mundo, pois non cerrou ningunha, non fixo era ningunha, e van aguantando porque os mercados demandan o produto por ser de moi boa calidad. Unha das preocupacións deste Concello que vamos a levar no programa foi sempre pola cultura, polo ocio, sobre todo as persoas maiores. Entón recuperouse esta casa, que foi un antigo cuartel da Guardia Civil, en ela fanse actividades, aparte de biblioteca, fanse actividades para maiores, teatro, e tamén temos unha escola de música en donde asisten pois moitos rapaces para aprender música e despois ir ás bandas. Sucede que se nos está quedando pequena, temos que ver unha posible ampliación. Cando se fan as cousas sempre hai unha preocupación e tendrán utilidade, pero así que as posas funcionar, chegase á conclusión de que hai que facer moitas máis. Bueno, agora estamos diante da zona, digamos, educativa, estamos diante dunha guardería e máis do colexio. Dentro do noso partido preocupanos moita educación, e de suyo no colegio pois temos moitísimos programas educativos á parte do, digamos, do legalmente establecido, e o máis significativo é programas de PCPI. Conseguimos que os rapaces se reintegren, se reinserten outra vez no sistema educativo. Por exemplo, un rapaces que empezaron nunha carpintería con un programa de PCPI e hoxe que se jubilan os propietarios van a acceder a eles. Eso para nós é moi satisfactorio. Un rapaz que fracasou en secundaria, ben por carecer de actitud, que non é moi corriente, mas ben é porque abandonaron o sistema. Volver outra vez a enganchalos nas FPs ou enganchalos no emprego, pois creemos que é moi importante. Estamos diante dunha escola que foi santo e seña deste pueblo, desta parroquia de Santa Xusta, pero tamén do pueblo inteiro. Foi unha escola que elevou don Carlos Paracha, é un símbolo na educación aquí, e agora que recuperamos como centro de interpretación do patrimonio cultural de Moraña. Restaurouse en 2 fases, ahora era un deber, case unha obligación do pueblo que esta casa non se derruíra, que estaba moi mal, e que se teña o aspecto que ten agora a través de 2 escolas taller. Esperemos agora pois darlle un uso adecuado.